nin a morte te cala. Bailamos nas augas e soñamos nas praias. Nin a morte te cala, acendes a chama, subiremos a barca. Nos tamén navegar, lobas que uvean, tremen os mares, bocas que berran, pra despertares, mans que se aman e tecen redes, mans enlazadas, mans de mulleres, lobas que uvean, tremen os mares, bocas que berran, pra despertares, mans que se aman e tecen redes, mans enlazadas, mans de mulleres, mans de mulleres, mans de mulleres. Menina, estás a janela con o teu cabelo a lúa, non me vou daqui embora sem levar uma prenda tua, sem levar uma prenda tua, sem levar uma prenda dela com o teu cabelo a lua, menina, estás a janela. Os ollos requeren ollos e os corações, corações e os meus querem os teus em todas ocasiões, menina. Estás a janela com o teu cabelo a lua, não me vou daqui embora sem levar uma prenda tua, sem levar uma prenda tua, sem levar uma prenda dela com o teu cabelo a lua, menina, estás a janela. Ben, estamos no 16, un lugar emblemático para Begoña Camaño, e é onde decidimos de alguna maneira gravar esta conversa con Uxía, grande amiga de Begoña, e con Falla Díaz, que tamén foi desde que ela empezou a medrar. Begoña foi unha persoa moi próxima na contorna familiar e para ti persoalmente. Logo falaremos de todo isto. Pero para manter certa orde, se vos parece, o primeiro que vos quería preguntar é sobre os primeiros recordos que tendes do coñecemento de Begoña. Como entrou Begoña nas vosas vidas, ou como vos entrastes na vida de Begoña, que tamén se pode ver desde ese punto de vista. Eu coñecín a Bego nos tolos anos 80 de Vigo, nesas noites longas, e tamén neses anos de moito activismo social. Eu creo que Bego, cando eu coñecín a esa Bego, unha xornalista intrépida, moi metida tamén na problemática social daquel momento, nos hosteleiros, no bonobús, en fin, todo iso era Bego para min. O que pasa é que foi apenas un tempo moi curto, porque logo afondei máis na súa amizade en Compostela, porque eu ven para aquí, ela xa se trasladou para traballar na Radio Galega
en Compostela, e aí sí tivemos unha relación máis estreita, pois en lugares como este, como 16, onde falábamos moito e quedábamos moitas veces para xantar con amigas, con amigos, e despois nas crechas tamén, que é o lugar onde íamos tamén, pois iso, tomar unha cervexa, conversar, escoitar música, e ese foi o comezo da miña amizade con Bego, que foi moi intensa nos anos compostelanos. Logo iremos afondando nalgúnas destas cousas que nos suxires. Ti, Falla, cales son os primeiros recordos que tes dela? Pois, a ver, os primeiros recordos, vivía eu en Fisterra, eu marchei de Fisterra con 7 anos, así que foi antes dos 7, pero non sei exactamente se con 6, con 5, eu lembro que ela viñera a visitarnos a Fisterra, ao meu pai. Ela traballaba na Radio Galega por aquel entón xa, e meu pai tamén era técnico de son na radio, entón, bueno, entablaron unha amizade que durou logo o resto da súa vida e que foi pois moi intensa e fermosa, penso que dende o comezo. Entón, ali viñeron elas, as amigas todas da radio, non só Bego, tamén Amanda, Ana, e eu coido que é dos primeiros recordos que teño da miña vida, porque elas eran arrolladoras, elas eran increíblemente divertidas, entón, cando aparecían, si, deixaban xa unha pegada, e Bego especialmente, non? Eu sempre digo que eu penso que namorei dela xa naquel momento, e é certo, porque era, bueno, pois, tiña unha luz moi increíble, non? E entón, pois, foi desde aí, logo, claro, os recordos, pois, veñen máis adiante, non? Pois, nas viaxes a Doncos, e logo xa, cando nos viñemos para Compostela, que eu tiña 12 anos, isto foi nas miñas matemáticas no 2000, entón a partir do 2000 xa en diante, pois aquí xa era moito máis diaria a relación. Sempre, pois, mediada, ata que me fui facendo máis maior, pois mediada un pouco pola presenza dos meus pais, do meu pai esencialmente, que eran, pois, uña e carne. Conservas unha foto moi bonita, que está, creo que teu pai e túa nai e Bego detrás, e está como abrazando, dándolle un bico, unha cousa así, que é unha expresión así, dun cariño, dunha amizade. Non sei onde a vin, parece un restaurante, se cadra. Non, pois é aquí, está con Amanda. Con Amanda, efectivamente, sí. É unha foto que me chamou moita atención, porque transmite esa proximidade, non? Que había, esa complicidade. Sí, bueno, logo en tal caso podemos... De feito, o tema das fotos, é certo que, bueno, desto que este ano precisamente estou buscando e están aparecendo moitas máis, claro, de que de repente me van mandando, mira, eu pequenísima por aí, pero... Moi ben. Moi ben. Para manter certa orde, que está moi ben tamén a desorde, hai uns anos iniciais de Begoña, nos que, bueno, eu investiguei un pouco, que non era o meu obxectivo, pero ao final animoume sobre todo pola devoción que tiña por ela, desde o punto de vista literario, desde o punto de vista humano, que é o Calvario, de algún xeito, e sobre todo unha serie de territorios que aínda hai no Calvario, que eu creo que actuaron de maneira definitiva na conformación da personalidade dunha Begoña aínda moi pequena, que, bueno, ela era consciente de que vivía nun barrio a cabalo entre o rural e o urbano, e que de algún xeito tamén influiu pois en determinadas cousas, como de certa liberdade, de ir de aquí a colá, había dous cines naquel barrio do Calvario daqueles anos 60, nos que ela naceu, e entón, bueno, eu seguín un pouco o fío deste percorrido, de feito, bueno, o libro que tiven a sorte de sacar é tamén unha especie de biografía, pero pouco ortodoxa, porque para en Colla, non hai nada máis. Logo, despois, xa hai outra moita vida, non? Que é a que, probablemente, que de cando ela chega a Compostela, que da que vos sodes conscientes. Tanto unha como outra, gardades algún recordo de algo que vos comentara alrededor do Calvario? Isto xa é por unha cuestión xa de interese meu, porque eu descubrina bastante tarde, empezamos a ter unha relación así moi cordial a partir do ano 2010, onde vimos as complicidades que xerou entre nós o vivirmos no Calvario, non? Pero non sei, a ti supoño que non Falla desta época, pero non sei, algo me comentou
sobre todo desa casa... Claro, daquela casa que desaparecera. Que desaparecera, que foi traumático, efectivamente. non? Porque vivir nunha casa que tiña tamén que que tiña un terreo, terreo, que tiñan tal, eso tivo que supoñer un golpe, sei que, bueno, a súa irmá comentoumo que efectivamente durante moitos anos foi algo difícil de superar, entre outras cousas porque esa casa que desapareceu quedou como se fose unha casa de bonecas. É dicir, eu recordo de pasar por ali e vías como era o interior, onde o papel o papel de algúns dormitorios, ou a cociña, non sei que, era algo moi terrible. Agora fixeron, bueno, hai bastantes anos, unha instalación xa artística e polo menos iso está tapado, pero bueno, seguramente que para ela, para toda a familia, foi algo terrible. Claro, contoume iso e logo tamén era moi orgullosa de que lle chamasen a toda esa zona Rusia chiquita. A Rusia chiquita, efectivamente, sí, sí, claro. A zona máis proletaria, máis de esquerdas que aínda é, mesmo na cidade, non? E bueno... Iso marca. Marca, efectivamente. Ao fin e ao cabo, pois esa zona pertencía a outro concello, que era o Concello de Lavadores, non era Vigo, e que foi un concello, ademais, que no ano 36, e probablemente la tería memoria por cousas que lle contarían veciñas ou a familia, de que foi realmente onde houve unha contestación contra o levantamento militar, 3 barricadas, non? Entón, eu creo que esas cousas que eu tamén son de ali, pois marcan un pouco as persoas, non? Pero volvamos ao fío. Entón, seguindo un pouco o fío da traxectoria, agora neste caso laboral de Begoña, gustaríame que me falarades un pouco da vinculación e como a vivistes vos, e, por exemplo, no caso de Uxía, moi estreitamente co programa Andando a Terra, non? E falla tamén en virtude do traballo de teu pai, que che contaba respecto do labor profesional de Begoña, porque, bueno, traballaron man a man, non? Durante moitos anos. Eu pouco podo decir isto, porque meu pai non contaba nada do traballo. Non era unha persona que falara do traballo, o que lle gustaba era sair despois do traballo a vivir, entón aí sí. Falábamos da vida e das amistades que foron tecendo, e moitas cousas das que non facía falta que me falara porque eu xa era partícipe, ainda que estaba aí como un pegote, non? Ainda me decía outro día, Amanda, que eras un pegote, que estabas aí todo o día, porque a mí encantábame estar con elas. E entón, a verdad que non teño moita lembranza de cal era a relación profesional, digamos, entre eles, pero non dubido que sería boa e positiva cando logo eran capaces de seguir con esa relación de amizade fora e con tanta complicidade. Sí, a ver, no meu caso, porque eu tamén pasei tempo na radio, facendo un programa de radio na Radio Galega, outras músicas, bueno, esas incursións na radio que sempre foi unha paixón para mí. O que pasa que eu facía un programa musical e ela, que estaba moi atenta aos meus pasos, convidoume a participar en Andando a Terra, que é un programa que facía magistralmente. Eu recomendo que todo o mundo escoite porque era debullar os países co tema sociopolítico e non sei, facía moi ben, con moito entusiasmo e ademais con moita documentación. E no meu caso poñía a parte musical na que ela tamén tiña a súa opinión e dicía, oye, por que non metemos esta? Porque, bueno, ademais de Yusu Endur, que se ocurre? Entón eu comecei a ver, o melómana que era Begoña e o moito que sabía de música, non? Coñecina máis no xornalismo cultural, pero tamén nos informativos, onde de cando en vez era tan lista que lograba redactar algo incómodo sen que o parecese. Entón, bueno, e logo ríamonos moito desas ideas, non? Porque unha vez botaronlle unha broma porque dixo os reis de España, os reis españoles, non lembro exactamente, os reis españois, perdón, os reis españois. No, eso non, hai que falar con propiedade. Bueno, entón, bueno, eu creo que era unha boísima xornalista, ese como cuidaba tamén, pois,
os textos, as introducións, a música que escollía, Expreso de Medianoite foi outro, as colaboracións no Diario Cultural, onde eu aprendí moitísimo, que tamén me tocou facer o comentario crítico semanal durante moito tempo. Entón, claro, pois ás veces pois eu estaba en calquera lugar do mundo e tiña que mellor entrar ás 4 da mañá, poñer o despertador e entrar en directo. Pero, bueno, máis tempo estiven aí con Ana Romaní. Pero aí se teceu unha amizade, non só, como dicía Falla, non só con Begoña, como con Amanda e con Ana Romaní tamén, e con Moncho, claro, porque coñecín a Moncho e a Tereixa, todo a través de Bego, que era unha muller que tecía incansablemente esa rede de afectos, e que é algo que caracterizou moitísimo a súa vida, non? E tivemos a sorte de disfrutar non só da súa amizade, sino das amizades máis próximas. Sí, que é algo, perdoade, que me está pasando a min, quero dicir, eu a partir, desde hai un ano para atrás, bueno, fío de seguir algunha pegada dela no ámbito, bueno, pues máis local, de Vigo, do Calvario, de repente empezo a coñecer ou a tratar con máis profundidade a moitas persoas das que sabía, pero que é Begoña quen mas trae a miña vida. Entón, é algo, pero é algo real, non? Entón, que non ten esa capacidade non é algo que teñan todas as persoas, só algunhas, non? E eu creo que ela era unha delas. O fío do que comentabas interesábame, ainda que logo falaremos dos afectos tamén, unha cuestión, ou dúas, que quixera reivindicar. Unha é o Diario Cultural en si, o que supuxo o Diario Cultural para este país, dunha radio pública galega, información de carácter cultural, que eu creo que ese programa marcou moitísimo a moitas xeracións, a min particularmente, do que ocorría non só en Galicia, sino no mundo, cando ti participabas nel, pero tamén noutras épocas anteriores ou posteriores. E eu quería reivindicar a importancia no que estaba tamén Begoña ali. Eu creo que xunto con Ana Romaní, con outras persoas que debían de estar moi orgullosas dese servizo público. E por outro lado, da cuestión da melomanía, que ti se cadra saberás máis, ou ti tamén Falla, da vinculación co mundo da música, porque polo que eu sei, sabía moitísimo de música, pero non cantaba moi alá. Non sei, vos diredes. Todo o mundo comenta isto. É como unha lenda urbana. Non cantaba tan mal. Non? A ver, ben non. É que depende de con quen compares, non? No, pero máis que comparar, eu diría que cantaba con todo o corpo, Con non? paixón. Con paixón, con Entón, ansia. iso é cantar ben tamén. O sea, quere dicir que non te acompañe a voz ou que non teñas unha afinación perfecta, non quere dicir que non cantes ben. Agora, ela tamén presumía, dixo, eu cantar non canto, pero sei todas as letras. E logo interpretaba as cancións como, bueno, pues como facían as artistas da copla, por exemplo, eu que sei, bueno, era unha muller con, claro, todo vivía sobre todo as letras, porque ela, como boa amante da literatura e dos textos ben escritos, para ela as letras das cancións eran importantísimas, non? E entón, por iso escoitaba a Xico Buarque e sabía toda a discografía de Xico Buarque, que é moito dicir, pero ela sabía. Ou, en fin, toda a música cubana, dende logo, Silvio Rodríguez, Pablo Milanés, e logo xa pois unha cousa máis militante, tipo Liliana Felipe, que eran como cancións moi feministas, moi divertidas tamén, aí onde mesturaba o activismo e o humor. Creo que aí nese terreno sentíase moi cómoda. E pasando ao Diario Cultural, pois efectivamente, ela era moi consciente tamén do importante que era unha boa información cultural, porque esa que non se pode fragmentar, que hai que ter unha conversa fonda con alguén para... Entón, eu creo que
por exemplo, hai unha entrevista de Begoña con Mia Couto das que máis orgullosa se sentía porque estaba entrevistando a un grandísimo escritor que ademais proviña de Mozambique e había moita curiosidade, que ela tiña unha curiosidade enorme por todo, por iso era unha boa xornalista. E non sei, creo que tamén a curiosidade levouna a descubrir músicas, para min, por exemplo, que me dedico a iso, digo, pero onde sacaches esa información, non? E tamén todo estaba moi ligado nela, non? Porque cando estábamos xuntas, escollendo o repertorio para un disco, decía, ui, eu creo que iría textos máis rotundos, como que tenta que todo iso teña que ver cos teus sentimentos máis fondos, pero tamén co feito de ser muller, co feito de... Entón, é curioso porque a min, polo menos, abriu os ollos moitas veces, non tanto o feminismo como na atención, na escolla das letras e, dende logo, as recomendacións literarias. Pero ela era unha excelente xornalista que hai que reivindicar, ademais dunha escritora brillante. Entón, bueno... Sí, aí tamén quería apuntar sobre o que falábamos antes da relación con meu pai, que se me esquecía, que é a relación militante tamén e sindicalista, non? Porque é certo que eles sí que eu aí gardo lembranzas de cando meu pai estaba moi activo na CIGA dentro do comité da CIGA na Radio Galega, para reclamar moitas das cousas que seguimos reclamando hoxe. E lembro que se pecharon, que pasaron unha noite aí, non sei se unha noite ou incluso 2 días pechados, e Bego tamén estaba aí, non? Quero dicir, compartían esa militancia e esa loita dentro do medio público para reivindicar, pois, que seguirá sendo público e de calidade, etc., non? E xornadas dignas, etc. Entón, creo que aí tamén compartían algo moi importante e tamén, dende o lado da música, sei que Bego admiraba moito o meu pai por formar parte de Fuxan os Ventos, porque Fuxan foi un grupo que ela sempre admirou, do que tamén sabía moitas, pois seguramente todas as letras. É certo que a meu pai, por exemplo, nunca lle gustaba cantar moito Fuxan, e na miña casa nunca se cantaba Fuxan, seguramente Bego pediría, e meu pai diría non, e cantamos unha do Seca ou cantamos de outra cousa, pero sí que teño un pouco tamén ese recordo de admiración mutua, o sea, é dicir, de admiración polos dous lados. Igual, meu pai que ella se llevaba con ela. Claro, e ela con él, porque ademais, claro, cantaba precioso. Claro. Entón era maravilloso estar nesas veladas musicais interminables que no meu caso dábanse en calquera momento, calquera sobremesa. Total, é que efectivamente, tanto no Deza como despois nas casas, despois dun xantar ou dunha cea, pois onde fose, sí, a música estaba presente, pero de maneira activa, non quero dicir, é que formaba parte da nosa vida e sigue formando. Cada vez, igual menos, por menos no meu caso, dende que non está meu pai, así que noto que cada vez xa non canto tanto na casa, senón hai quen toca a guitarra, non? Entón, eso... Pero cando ele estaba e Bego estaba, era constante. Bueno, moi oportuna esa reflexión sobre Begoña sindicalista, desenvolvendo ese traballo parello co teu pai, porque creo que é outro perfil que tamén se debe de salientar con xustiza, o que é o compromiso ideolóxico e o compromiso co mundo do traballo, non? Entón, de feito, había unha referencia que en tal caso logo podemos ampliar. Con todo... Disculpa, eu engadiría que tamén é un acto de amor ao seu oficio, non? Porque para dignificar... E mellorar as condicións de vida, as condicións de traballo, perdón, dos seus... Sí, que ademais é un oficio moi castigado, entón pareceme importantísimo a labor que fixeron Moncho, ela e tanta xente, ata hoxe en día que aínda... Pero ela estivo no comité de empresa, que iso é durísimo, durísimo negociar. Eu creo que esas cousas que son algo ingratas,
Pero tamén compre tamén el estivo aí en primeira salientalas e liña, poñelas sí. en valor no que a súa biografía, por suposto. Si queredes, cambiamos lixeiramente de tema e podíamos ir agora cara a estes espazos de encontro que se producían moi comúnmente, xa saíron antes aquí algúns, con Begoña. En distintos espazos tamén físicos, como poden ser, bueno, antes falaches de Fisterra, pero, bueno, en Doncos ou na Arousa. Non sei se nos podíades falar un poquinho disto. A ver, a Arousa é un lugar importantísimo. Eu creo que, aínda que non foron moitos anos os que convivimos nesa casiña da Comboa, eu creo que era unha especie de refuxio aí de... Colectivo. Sí, sí, porque era unha casa Claro. compartida, Sí, sí, entón sí, sí. era un refuxio de almas feridas, di a canción esta que moi bonita. fixemos a Sí, Pedreira máis eu, porque sí, ela sí. tamén compartiu ese espazo. Entón, ali sí que creo que foi moi feliz, porque tiñamos todo o tempo do mundo para pasear, ela sacaba a súa bici de cor lila, a xogo coa roupa, era moi simpático vela por ali como feliz, non? Bueno, baños no mar e despois esas sobremesas tamén, bueno, pues facendo moita música, moita conversa, con tempo demorado, que eu creo que iso é importante. Ese foi un espazo, dende logo, importante. Para min tamén, non? E logo é curioso porque esas illas como refuxio están na súa obra tamén, non? Está a illa de Ea, Avalon, claro, sí, sí. E creo que, además, o conta tamén no libro de Ana Romani e Chus Nogueira, esa preciosísima biografía en clave epistolar tamén. E creo que é bonito, non? Ese lugar onde te sintes unha especie de porto seguro, non? E iso era a Illa de Arousa, pero tamén lugares, pois como o 16 ou como a Casa das Crechas, sí, bueno, lugares que nos acolleron. O barrio, non? O barrio, de San Pedro, que o barrio, foi San realmente Pedro, o seu barrio aquí. Belvís, e San Pedro. Iso... Lanzarote tamén nos últimos anos. Claro. E Cuba. E Cuba. Sí, era Claro, moi podías nos deles, falar un poquinho diso, porque non sei quen me dixo que, bueno, que ela, de alguna maneira, casi viaxaba contigo. Sí. Non? Quero dicir, ou que ela Sí, mira, non eu que lembro... planificaba, pero que che indicaba, mira, tes Sí, que... porque ela, Contanos un pouco. claro, viaxaba tanto, Claro. ela e tiña pois tantos amores e amigas e amigos en cada porto ao que iba, pois que sempre tiña boas recomendacións para darme ali onde fun. E lembro en concreto, pois, cando me fun a Cuba, que fun a estudar ali un convenio bilateral coa carreira, eu estaba estudando Historia da Arte, pois entón ela deume unha lista tremenda de todos os cantautores, claro, te quero decir, desde Silvio Rodríguez, Pablo Milanesos, Feliu, todos, contigo tamén falar antes de ir, lembrome. Eu estaba un pouco abrumada con aquela lista, non? De decir, bueno, e que fago eu chamando a Silvio Rodríguez, eu que iba ali... O sea, porque era un pouco que ti entrases en contacto con toda esta xente. Claro, claro. Bueno, ela aí escribiu a todo o mundo para que me recibisen e para que eu aproveitase na medida en que eu quixese, non, pois eses contactos que ela fixera pois nas súas viaxes, múltiples viaxes, logo tamén con todo o contacto que tivo coa xente de Cuba aquí, como co Fran Delgado, por exemplo, ou cando volveu na feira do libro, non? E de todas esas amizades compartimos unha en especial que foi a de a Nancy, claro. Que pois a ex muller, bueno, a muller de Pablo Milanés, e que, pois, bueno, pois tivemos moi bo feeling dende o comezo e a verdad que foi unha persoa que me axudou moitísimo ali, tamén Pablo, vai, a toda a familia. Entón, bueno, sí que ela sempre me recomendaba moitas cousas e dende ali temos unha cantidad de mails indos estiven revisando outro día e morría de risa porque ela era tan graciosa. Entón sempre me acababa dando algún consello así un pouco bestia ao final de non namores, non tal, volve, Está ben. E sí, estábamos en contacto constante, pois tamén analizando a situación da illa, algo que hoxe en día
diría tamén, a veces penso, que diría Bego do que está pasando en Cuba ahora, non? Ou iría ali, penso que iría con ela ali ahora mismo para ver como está in situ aquelo, non? Porque É unha situación terrible, límite, que non se deberá chegar nunca, porque sempre, en fin, bloqueo interminable e cada vez máis insoportable, non? Entón, eu creo que diría, estaría ali seguramente, pero tamén creo que hai tantas frentes abertos e todo ameaza da extrema dereita, o imperialismo desbocado dos Estados Unidos, Trump, Irán, Venezuela, en fin, eu creo que daríalle unha volta á cabeza, pero seguramente non desistiría do activismo. Non, seguiría analizando e sendo un activista. Supoño que sí. E todo en clave tamén moi feminista, porque que en situacións críticas a muller sempre é a que máis sofre. A que máis sofre. Entón, creo que sí, pero ela, como boa viaxeira, tampouco ia aos lugares só de turismo, sino que coñecía moi ben a realidade social. No caso de Cuba, tivo unha conexión moi especial. Así ti, como viviches de primeira man, eu non cheguei a ir con ela a Cuba realmente. A cuestión é eu viví en Cuba a través un pouco das súas amizades, da súa mirada, de todo o que me contaba, e logo, bueno, fixeme a miña propia, obviamente. Pero sí que tiven esa sorte, non? De poder ir decodificando un pouco a idiosincrasia da illa, que é tan particular, tamén porque vivín ali tempo, pero sí, é verdad que ela, claro, viaxaba tamén porque moitas veces iba tamén por cuestións de traballo, non? Entón, viaxaba de outra maneira, viaxaba dunha maneira analítica, profunda, e iso vese moitos dos artigos, porque ademais escribía sobre moitos lugares nos que estivera, efectivamente. Senegal, Haití, Cabo Verde. Ela estivo en Cabo Verde, ela estivo en Chiapas, despois, bueno, máis tarde tamén en Venezuela. En Nicaragua, claro. Que ademais ia sempre a lugares moi especiais onde se estaban cocendo revolucións. Totalmente. E ela quería estar aí, non? Quería estar aí, sí. Aí na... No me ollo. Volvendo un pouco a esta cuestión do perfil máis humano e emotivo tamén, lóxicamente, de Begoña, contovos unha experiencia particular nos últimos anos de Begoña. Eu tiña un enredo no caderno da crítica, que é un blog que aínda teño, que era facer os cuestionarios Proust. E entón mandeillo a Begoña e contestoume inmediatamente, sempre tan colaboradora. E entón, eu agora este cuestionario estou distribuindo polos lugares nos que vou, sobre todo falando con alumnado, para analizar un pouco a través das respostas tan honestas e tan súpetas, non tan que lle saen do corazón. E hai unha cuestión que eu que analizo agora, e é a cantidade de veces que ela reitera o concepto da alegría. En moitas respostas que ás veces non esperaría un. Eu creo que polo o pouco que a coñecín, e vos a coñecestes máis, esa alegría era algo consubstancial con ela, incluso nos seus peores momentos, dame no corpo, non? Cunha maneira de reaccionar e de estar no mundo e dunha visión moi optimista, creo. Non sei que pensades. Sí, optimista, claro, é moi crítica tamén, pero ela tiña unha alegría innata, diría eu, que ademais contaxiaba, non? Entón, sí, é unha das súas virtudes, e ademais ela era consciente de que a súa alegría pois transformaba o ambiente onde o espazo onde estivera, sí, eu creo que sí, non? Non sei que che parece a ti. Total, e aparte creo que asumía tamén como desde un convencemento político e desde o feminismo, non? De dicir, bueno, pois a alegría ou a felicidade como bandeira, poder permitirnos, porque en última instancia todas as loitas do mundo, por pequenas ou grandes que sexan, son para chegar a iso, para chegar a vivir dignamente e a vivir felices, non? Entón, creo que ela vía esa felicidade como núcleo de todas as súas loitas, e a feminista que está como no centro de todo, claro. Sí que aludistes a este concepto, eu quería tamén afondar, aínda que sexa brevemente, ou o tempo que sexa preciso, as gafas lila, non? De Begoña. Un pouco, quero dicir, eu vexo moi presente na súa obra literaria,
porque é máis que evidente que hai unha visión de carácter feminista, sobre todo de darlle a volta a toda esta mitoloxía máis patriarcalizada, e logo tamén numerosos artigos de carácter xornalístico que agora se están outra vez empezando a distribuir e a coñecer. E eu creo que o feminismo está na clave do traballo de carácter cultural, do traballo activista, non? E da súa presenza no mundo, que eu creo que é unha das cuestións polas que mellor a caracterizamos ou podemos tamén de algún xeito recoñecela ou homenaxeala é por este pensamento feminista que ela abrazou desde o convencemento máis absoluto de que a realidade ten que ser esta, a da reivindicación do papel da muller. Sí, creo. sí. De feito, claro, na súa obra dalle voz ás silenciadas, non? As que, quero dicir, a tradición e a mitoloxía non permitía que estas mulleres tivesen a súa voz, fosen donas do seu destino, etc. Entón, esa reflexión que está na base da súa obra literaria é importante, non? Ou, senón, no caso de Morgana, sempre como alguén malévolo, non? Entón, repensar un pouco o mundo e darlle, poñelo un pouco do revés, é algo que ela facía moi ben, sí, e non só, e despois na súa vida era tamén moi coherente e ademais practicaba un feminismo como non tan de pancarta só e de ir ás manis, que tamén, pero sí de axuda moi directa cando ela localizaba que alguén, e sobre todo unha muller, pasaba por algún tipo de problema, homes e mulleres, pero vaya, en particular, mulleres, ela estaba como moi atenta, non? Eso chamase sororidade, que soa así moi grande, pero no seu caso foi quen de traducilo en actos moi concretos, non? Eu teño esa visión, pero non sei. Si compartes, non? Totalmente. Era activista, pero da vida tamén, non? Tiña moi integrado o activismo en todo o que dicía e facía, e esa coherencia, claro, eu cando voume facendo maior e voume dando conta do difícil que é manter a coherencia moitas veces, cando o mundo nos está tamén presionando por mil lugares. Ela tiña como unha clarividencia moitas veces a hora de ver as cousas. Ahora relendo os seus libros doume conta, e lendo os seus artigos, porque eu non lera os seus artigos, e agora no Consello da Cultura colgaron uns cantos, e estiven lendo estes días, e digo, que claridade, non? Que maneira de... Desde o feminismo todo, pero o antimilitarismo, o pacifismo e tamén unha faceta menos, igual, hoxe en día máis controvertida ou complicada de plantexar como é a do independentismo, pero que tamén estaba aí, non? Sí, ela defendía a soberanía dos povos. Absoluta, non? É dicir, era unha cuestión moi así de, bueno, claro, pois sí, e por que non, non? Pois efectivamente. Por iso creo que tamén convén desvelar todo, efectivamente, e non só algúns aspectos. Exactamente. Porque unha é o que é, quero dicir, e no seu caso non se entende Begoña sen o independentismo, sen o antimilitarismo, o feminismo que percorre todo iso. Efectivamente, o feminismo está en todo. Está en todo, pero eso outro tamén está. E si é certo que nos artigos que podería ser unha edición ben fermosa, reunilos todos, e iso non está feito máis que parcialmente. Pero comparto contigo eu non nos coñecía, ou coñecía moi parcialmente algúns que ela publicara na nosa terra, pero alatras empecé a leros deliberadamente, os artigos da Festa da Palabra Silenciada, o de Novas de Galiza, non sei que, e un queda realmente sorprendido por esa análise que fai de determinadas realidades, tan clarividente por outro lado, e ademais diste de unha recompilación, porque é que hai moitos dos temas que están totalmente hoxe en día en vigor, o auxe do fascismo, a ultradereita, a violencia de xénero, a insumisión, o antimilitarismo, que eu sempre comento co meu alumnado. Pois sí,
Ela era antimilitarista antimilitarista, e era pacifista pacifista, e tal. E logo temos nunha cidade como en Vigo, agora estes días, unha cousa absolutamente demencial do exército de terra, unha cousa que que vai agora a encher toda a cidade de tanques. Como podemos educar os nenos e as nenas pois no pacifismo, que é un dos valores, non, do ser humano? Bueno, non sei. Pero, en fin, seguimos, entón. Leámolos. Bueno, hai unha cousa moi, creo que é interesante que coñezamos tamén de vos as dúas no perfil de Begoña como persoa, tal vez, que vos impulsou, que vos deu azos, que vos animou a seguir o voso propio camiño de carácter persoal e profesional. Que me podes dicir disto? Se algunha vez pensastes, non? Begoña foi unha persoa importante na miña vida porque nun determinado momento, aparte de todo, pois era unha persoa que estaba ao meu lado e que me animaba. Bueno, eu fixen isto, pois, de algún xeito tamén porque estaba ela ali. Sí, a ver, Intúo. teño sempre, digo que ela deume azos e tamén as, non, para voar, sí, para tentar ser unha muller libre e para dirixir a miña propia trayectoria persoal e profesional. Entón, iso é importante. Entón, poñer en valor sempre o meu traballo, porque ela sempre mo dicía, non? Porque non só pola voz, pero hai algo aí que aínda tes que afondar máis para sacar o mellor de ti. Entón, sí, por exemplo, pois iso, cando eu estaba atravesando un momento complicado da miña vida, 25 anos na música, pero sen moita alegría para celebrar, ela celebrouno por min, quero dicir que montou un sarao aí, unha festa sorpresa con 400 mulleres, que iso a min non sei como explicar, pero moi reconfortante e ademais creo que foi un alento, non, para seguir. E despois, pouco tempo despois, pois gravei un disco en Brasil, cando e ela estaba a dicir, claro, que tens que facer iso e tens que chamar os teus amigos de ali, facer un disco bonito con esa sonoridade brasileira. Nunca o esquezo porque moitas veces nos paraliza o medo, a indecisión, no meu caso, moito, teño que dicilo, pero ela sempre apoiou e eu creo que tratei de facer o mesmo con ela porque por moi segura que parecese, tamén tiña os seus momentos máis de debilidade e de dúbidas con respecto á literatura, porque le decía, de verdade que che gustou? Digo, que non é que me gustase, que é unha obra mestra. Veo, ti tamén, dilo, porque é amiga, pero non, eu creo que ela sempre foi moi honesta, e se algo non lle gustaba tamén mo dicía, cousa que eu agradezo, porque senón nunca avanzas, se todo o mundo tes un coro laudatorio. Entón, no seu caso, non. Eu creo que sempre hai alguén que a mí me deu, que me alentou moito, pero tamén me dixo, oye, pues a ver, lembro concretamente que ese disco que gravei en Brasil, pues casualmente ten o Alala de Muxía, e ten a Rianxeira, pero hai moita santa aí, ai, Uxía, moita santa tes aquí. Santa tal, bueno. Luego ríamonos con iso, pero en realidade, pasado o tempo, digo, pues ten razón. Igual tiña razón. Hai que ir quitando tanta historia aí. Entón, bueno, pois, e o tomamos sempre con moito humor, non? Pero eu creo que sí. Que sabía tamén identificar nas persoas o talento que tivesen e impulsalo, non? Porque, a ver, estamos falando de nós, pero hai tantísimas amigas e amigos os que alentou, e no caso de Falla a mí me consta que te adoraba porque
era, que sei, unha nena que ela vislumbraba que, en fin, viaxeira, en fin, que bebeches un pouco de todo o que ela nos proporcionou, non? Sí, eu creo que no meu caso a influencia foi máis indirecta, non? Quero dicir, a Fuñor non foi tan concreta de sentarnos a falar sobre os proxectos máis concretos, porque non deu tempo, o que falábamos antes, non? De que cando naceu de Vacas, que foi o meu primeiro proxecto así profesional, digamos, pois foi o ano despois a que ela falecese, estaban aí todo unido, e non tivo tempo para vernos, e teño clarísimo, porque aparte eu lembrome que naquela gala que lle fixemos, pensaba e comentaba yo as compañeiras, non? Decir, que hubiera lle gustado tanto isto, hubiera se rido tanto con isto, e realmente hai tanto dela tamén aí, non? Polo humor, pola maneira de falar sin pelos na lingua de cousas que a moita xente lle costa falar, non? E creo que entón dese xeito está, é dicir, están as súas ensinanzas, a súa pegada, a súa memoria en moitas das cousas que fago, porque eu en definitiva criei-me con ela, tiven a grandísima sorte. Eu agora vexo como un privilexio absoluto, non? Poder criarme con alguén así que é capaz de dar luz e de tanta intelixencia, non? E logo eu lembro que a primeira viaxe que fixera así de estudos, que me fora a Italia, porque eu daquela estaba máis enfocada na arte plástica, non iba a ser cantante, iba a ser artista plástica. E lembro que ela tiña unha dedicatoria moi chula que me regalara un libro de Seoane, dunha exposición que se fixera aquí, e decíame que por moito que a arte me abrumara ali onde fose, que non me esquecese nunca de que existe unha arte universal de nós, non? E sempre lembro esa cita, bueno, teño a escrita, porque creo que ela era moi así, é dicir, é unha muller que aspiraba a unha literatura moi universal e coñecía moito da literatura e da arte que se facía fora, e tamén por eso viaxaba, era inqueda nese sentido, pero sempre tiña un pé na súa terra e saber que o que facíamos aquí, a proxección do que se facía aquí, do que se levaba facendo aquí a nivel histórico, onde facía tanto tempo, era tamén universal, non? E a min eso quedoume moi pegado. Que interesante o que comentas, porque non é algo que se reitere ou que caracterice un pouco esa visión de interpelación da nosa realidade particular e da súa extensión ao mundo ou a proxección, non? Creo que é moi interesante, sí. E ela, por exemplo, no caso de Rosalía de Castro, eu pedinlle o limiar de Rosalía pequeniña porque sabía que ia escribir algo nese sentido, non? Como dende aquí, dende o máis popular, se pode chegar pois a ser unha poeta universal, como era Rosalía, e ademais unha poeta insumisa, rebelde. Claro. Sí, que moitas veces tampouco ten que ver co alcance que teñan as cousas, non é porque teñas que estar e che teñan que escoitar en todo o mundo, sino porque a vocación do que tú fas está en diálogo real con todas esas outras cousas, non? E está aí todo. Decía tamén que Rosalía era como, sería de pequena como unha meniña gaiteira, punky, non sei que, eu creo que se estaba retratando un pouco así. Ela mesma, non? Claro. E agora que falamos un pouco de literatura de Rosalía, a ver, desde o punto de vista da súa infancia, eu puiden saber, público e notorio, a importancia que tivo a súa nai, bueno, como persoa que a animou a ler, que lle lía constantemente durante un tempo no que era pequena, que na casa non faltaban libros, de algún xeito isto evidenciase en que ela foi unha lectora voraz, unha lectora ademais de gustos moi sorprendentes, moi frikis diríamos hoxe, porque unha nena adolescente lendo a mellor Homero e estas cousas, pois pode sorprender, pero ela facíao. Agora ben, quería vinculalo con Bosco. Ela era tamén unha persoa que vos recomendaba lecturas, que se entusiasmaba con determinada autora ou autor e que vos lo recomendaba, que supoño que sí, e recordades algo ao respecto? Algo, sí. O que pasa é que ás veces tamén fraquea a memoria, porque son moitas vivencias. Lembrome da recomendación máis recente, que era un libro que a ela lle gustou particularmente, que era Futuro Imperfecto, de Xulia Alonso, un libro moi duro, autobiográfico, sobre
a súa adicción á heroína e o seu compañeiro e a sida e todo ese mundo que retratou moi ben agora tamén en Romería Carla Simó, que tamén é unha historia autobiográfica. Efectivamente. E Begoña como que pensou naqueles anos tamén de Vigo e Claro, os anos aqueles da movida, de todas estas cousas. Gustoulle, fixeron unha relación de amizade moi fonda e logo, claro, de cando en vez agasallaba algún libro moi intencionalmente, pois lee isto que tal, ou tamén recomendaba que lésemos os clásicos, porque ás veces estaba moi atenta ás novidades, pero ás veces pois quedaba algún destes clásicos en ler e Begoña se me decía, aí están as fontes, Carai. Ainda que sexa para darlle a volta, pero, en fin. Sí, unha mágoa que ese proxecto de Xerezade no que traballaba, que non puidera ver a luz. Ti, Falla, recordas algo? Eu non teño lembranzas, non diso. Tamén porque é certo que tampouco teño moi boa memoria ao redor da miña vida. Sí, exactamente. A infancia. Seguramente me ten recomendado. Sí que lembro que últimamente os últimos mails que nos escribía a moitas de nós, sí que aínda con todo o que viña contando do seu proceso vital, nalgún comentaba, estou lendo isto, tedes que ler isto, ou mandaba artigos, non? Lembro un sobre Palestina, precisamente, que mandou así nos últimos anos, de tedes que ler isto e tal. É dicir, sempre estaba recomendando cousas ou falando do que ela estaba lendo nese momento, non? E logo agasallaba libros, non? Moitos libros, discos... Sí, dedicábaos, e, bueno, pois era unha muller moi detallista, non? Sí, sí. En fin, non só iso, sino que era moi... Pensaba moi ben o que che iba a agasallar e ás veces tamén o agasallo non era, digamos, tan palpable, pero era, unha festa cando non o agardas ou algo así, non? A súa amizade foi o mellor agasallo, creo que eu tive na vida, non? Porque tes xente moi amiga e tal, pero desas cousas que pasan pola túa vida e que marcan fondamente, boto de menos moitas veces eu, e constame que, claro, moitas das amigas, pero sempre dicimos que hai algo de luz tamén nesa ausencia, o di Ana Romaní nun poema moi bonito, fala dunha luminosa ausencia, entón non está, e está iluminando o camiño, non? Ás veces escuro, porque eu penso, esta non caería no desánimo, non estaría... Entón, cando caes nesa tentación, sempre me lembro moito dela. Claro. Natural, eu que tive pouca relación con ela, pero, bueno, por cuestións de carácter biográfico, etc., vivíamos en lugares diferentes, aínda que, bueno, compartidas nunha orixe, sempre o meu alumnado coméntolle para que vexan como era desde o punto de vista humano, que eu levo facendo crítica literaria máis de 30 anos, pero podo contar cos dedos dunha man o que me ocorreu con ela, porque eu publiquei unha recensión laudatoria, neste caso do seu primeiro libro, eu non sabía nada dela, nin que era do Calvario, nin nada, e o día seguinte chámanme por teléfono, é dicir, ela molestouse, probablemente Ana Romaní tiña o meu teléfono, e chamoume para agradecerme a recensión, para agradecerme que investira tempo na lectura e na redacción dunha reseña. Eu abrín a boca daquela e ainda teño un pouco aberta, porque non me pasou nunca, ou case que nunca, que alguén pois me agradecese sen coñecela de nada, o día seguinte da publicación dunha recensión. E eu creo que é significativo de como era humanamente, non? Unha persoa extraordinaria, fora do común, justamente o que quere decir extraordinaria. Para ir finalizando xa esta conversa, eu quería, porque aquí apareceu algunhas veces, bueno, que diría Begoña do que pasa agora con isto, do que pasa agora co outro, e quería preguntarlle a Falla que diría Begoña dos cantos do Berce.
Teus. Meus. Sí. Eu creo que lle gustaría. Que crees que diría? Gustaríalle, pero diríame que son moi punkis e oscuros e ben. Sí, porque non son todos amables, non? Porque antes Non, falábamos non son- disto con... Bueno, eu precisamente o que Uxía. fixen con estos arrolos e tamén Sí. cos romances que aparecen e tamén na investigación que estou agora é que estou mirando tamén con unhas gafas lilas Ajá. pois os cantos tradicionais e os romances tradicionais e as historias que hai aí detrás. Entón, ao final, sinto que a súa ensinanza con Circe ou con Morgana tamén está aí de pleno, non? Pois, como son, digamos, mitos ou contiños máis humildes, pero que non deixan de ser, bueno, que forman parte, non, da nosa mitoloxía tamén, e que eu revisito. Entón, bueno, eu creo que estaría, a verdade é que creo que lle gustaría e estaría contenta, pero non o sei, ao mellor lle parecería un horror. E se lle parecera un horror, diríamos sin ningún tipo de... Sin ningún problema, non? Eu creo que sí, eu creo que lle encantaría. Que lle encantaría. Eu creo que sí. Tamén porque atrevido, porque está pues eso, nese proceso que ti tes de afondar nas cousas e de mostrar non só a cara amable dos arrolos, sino toda esa parte escura e a violencia contra as mulleres tamén, obstétricas, Sí. Bueno, e hai moito, bueno, porque cando contaches, cando estiveches ali na illa, que tamén sempre volvemos ás illas a falar das cousas importantes. E gustoume moito o enfoque, non? Porque non é un enfoque moi común para facer cantos de verso ou para afondar tamén nos romances, que hai tela tamén. Moita tela, Claro. Sí, o meu enfoque é sempre máis desde o punto casi poético e conceptual que desde o ámbito musical propiamente. Entón, eu creo que esa mirada tamén a Bego lle hubiera gustado. Claro, seguro. E agora fago a pregunta ao revés. Non sei se tiveches ocasión, supoño que sí, de oír este último traballo musical de Uxía que lle dedica a nosa Bego. Que crees que diría do traballo dela? Creo que quedaría encantada. Creo que lle encantaría que se lle caería a se llama, moitísimo. Bueno, de feito, ela participou tamén, porque tamén quixen facer partícipes as amigas de Bego, a Guadia, a Falla, a Pedreira. E si, estou moi... A Nancy. A Nancy tamén. Que foi moi bonita, verdad, que cantara, non? Encantoume, sí. E creo que sí que lle gustaría porque cantaba música e entón, bueno, pues cancións moi divertidas e moi alegres, outras moi sentidas, tal. E eu creo que, bueno, é un disco, é como unha carta de amizade, como unha resposta tamén a, pues eso, e unha carta de agradecemento. De agradecemento a todo o que deu, non? Unha carta musical que está inspirada na súa obra, pero tamén na súa persoa, así que segue a ser inspiradora para min e para todas, eu creo. E tratei de facer iso. E, ademais, creo que usei tamén esa visión máis plural, o tema que canta Falla, por exemplo, é un poema de María Reimóndez, As miñas compañeiras, que fala, pois, esa desa sororidade dun xeito magistral que ela practicou. Entón, Indómitas é o nome, creo que tamén lle gustaría moito, pensei, que título lle podería gustar? Que poñíamos títulos. Sí, comentámoslo antes, que poñíamos títulos, non puido sair na conversa. No meu caso, moitos. 9 ondas a Begoña Camaño, que son 9 cancións, e son 9 ondas que teñen que ver coa radio, simbólicas tamén, non? E logo tamén coas ondas do mar, que tanto amaba, e coa lanzada, a fertilidade que non deu no que tiña que dar, pero deu nunha obra maravillosa. O sea que, bueno, ten ese halo poético que creo que lle gustaría. Tamén estou con ela, e se non lle gustase tamén o diría. Tamén o diría, non tería problema. Bueno, sí, creo que sí. Está ben. Bueno, pois nada, pois para ir concluindo, non sei como verías ler esa carta de despedida. É un anaquiño tan emocionante. Ter tido unha vida tan boa, tan rica,
tan chea en coñecementos, curiosidades e, sobre todo, afectos, é un regalo. Ter medo á morte cando a vida foi tan rica e intensa é normal, pero morrer tras unha vida así é, en realidade, unha sorte. Canta xente morrería só por ter a metade do que eu tiven. Xa está. No. Que bonito. Bravo. Bueno, a ver, tamén vou ler o final porque é bonito. Polo demais, ata nestas circunstancias, aínda que pareza estrano, son feliz, por moi grande e absurda que soe a palabra felicidade. Gustaríame morrer como no fermoso cadro de Leandro Lamas co que me agasallastes. Facer unha festiña tranquila, poder vervos a todas e todos, despedirme de cada unha de vos, partillar un brinde pola vida, escoitarte por última vez cantar o Alalá das Mariñas e logo adormecer, sen dor, sen estertores, adurmiñarme repousando no peito de Echaniz, ir notando como o sono me vence, como a túa voz soa cada vez máis baixiña no meu corazón, como os vosos sorrisos se van desdebuxando, perdendo as vosas individualidades ata se convertir nun sorriso único, cálido e amable como ao sol nun día de xuño e xa non despertar máis. Este é o meu último, íntimo gran desexo. Egoísta, sen dúbida, pois en absoluto me preocupa a outra parte, vos e a vosa tristura e desconsolo. Mais a vida foi tan boa comigo, tan boa con todas vos, que ata nos está dando o tempo preciso para nos ir facendo a idea de que o salto definitivo non sexa tan traumático nen tráxico, senón unha dor miúda, serea e calma, e que esteades todas xuntas, todos xuntos, para vos consolar mutuamente, e cando xa eu teña adormecido para sempre, volveredes a brindar por min, se é que vos parece que o merezo. O miña mora madura, o miña mora madura, ai disme que te amaduro, ai disme que te amaduro. Foi o sol, foi a geada, foi o sol, foi